E hoxe autorizamos outra nova iniciativa, un novo plan para impulsar a rehabilitación de vivendas e tamén a conversión de locales baleiros en vivendas. Va dirixido especificamente aos municipios de menos de 5.000 habitantes, donde é máis difícil estimular este tipo de actividades, donde moitos locales baleiros, se non se toma este tipo de iniciativas, probablemente quedarían baleiros durante moitísimo máis tempo e, polo tanto, destinamos entre o ano 26 e o 27 5 millóns de euros para rehabilitar vivendas ou convertir baixos en vivendas en concellos de menos de 5.000 habitantes. As axudas poden chegar ata 30.000 euros e irán dirixidas a facer reformas ou ben rematar vivendas que estén inacabadas ou, como decía, transformar baixos e entre plantas comerciais en novas vivendas. E os requisitos que vamos, hai varios requisitos, o principal, para salientar agora, é que haberá unha obriga de que a vivenda ou o baixo reformado debe destinarse ou ben a vivenda habitual de persoas ou ben a alugueiro con precio tasado durante polo menos 5 anos para poder ser beneficiarios das axudas. Digo, isto complementa as outras iniciativas pensando, sobre todo, no programa e na paralización de moitas vivendas ou ben vacías ou, se son baixos comerciais desocupados, nos concellos máis pequenos, nos concellos de menos de 5.000 habitantes, os que iría especificamente destinada esta axuda de 5 millóns de euros, que é unha novedade, a primeira vez que se convoca.